fixéronse precisas as instalacións da Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada para acoller os case 900 militantes e simpatizantes que o pasado sábado acudiron á cea anual do PSOE, entre eles alcaldes socialistas da zona e altos dirixentes do partido, como a ministra Elena Espinosa, o delegado do Goberno Antón Louro, o secretario de Organización do partido Pablo García ou o responsable provincial Modesto Pose, entre outros moitos. A Estrada tamén acudiu o ministro de Fomento, quen comenzou o seu discurso en galego, amosando o seu apoio á exalcaldesa de Silleda, Paula Fernández, a quen dixo lle roubaron a alcaldía. Vou a comenzar a campaña electoral das próximas municipales apoiando a nosa alcaldesa de Silleda. Tenéis que saber que las injusticias que se cometen normalmente se reparan. Y en este caso la van a reparar los ciudadanos con sus votos. Y van a poner a cada uno en su sitio. Y desde luego a nuestra compañera la van a poner directamente en la alcaldía de Silleda en las próximas elecciones. Blanco tamén anunciou que antes das vindeiras eleccións se licitará a variante da Estrada, unha reivindicación histórica. Estamos empezando a levantar las actas de expropiación. Y que no se preocupen los del PP, porque antes de las próximas elecciones yo estoy seguro que dirán que va a ser electoral lo que voy a decir, pero me pidió que lo dijera el portavoz del PP. Pues antes de las próximas elecciones, para disgusto del portavoz del PP, la variante de la Estrada estará licitada. A axuda ao Pazo de Liñares de Lalín tamén foi mencionada polo ministro, que lle pediu a mesma colaboración ao resto das administracións que o seu departamento tivo co proxecto.